A señora Vaca dormía sempre enriba dun montón de palla. Pero un día, ovella Maruxa comezou a comer na palla da señora Vaca. Mmm, que ben sabe! Comeu, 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 ata que a rematou toda. Cando volveu, a señora Vaca dixo algo enfadada: Onde vou durmir hoxe sen a miña camiña? Entón Maruxa púxose toda vermella e dixo: Perdoa, non me decatei de que era a túa cama. Marchou tristeira e pensou: Como lle podería facer unha camiña nova á señora Vaca? E mirou para o ceo, e viu unha nube, fermosa, gordechiña e moi branca. Esa pode ser a cama da señora Vaca. E deu un chimpo e pillou a nube cunha corda moi grande. Chamou pola señora Vaca e ensinoulle a nova camiña. Que cama máis bonitiña, dixo a vaca moi contenta. E esa noite a señora Vaca durmiu na súa nova cama, feliz por ter unha amiga tan boa como a ovella Maruxa.